O Concello de Carballiño, en colaboración coa Asociación de Pulpeiros, presentaron a primeira Romaría das Pulpeiras. O lugar e a data escollidos para este evento serán os xardíns da Igrexa da Veracruz o próximo sábado 22 de abril. Trátase dunha iniciativa da Asociación de Pulpeiros da Comarca do Carballiño para homenaxear e dar visibilidade á figura das pulpeiras, que durante tantos e tantos anos foron as principais valedoras do oficio. Vamos a facer degustacións gratuitas, aproximadamente desde as 12 do mediodía hasta as 2 da tarde, para que tamén podan probar un poquinho os produtos daqui do Carballiño ou da comarca, aparte do que é o polvo á feira. Vamos a manexar, pois, a facer un menú oficial, en principio vamos a ter unha capacidade en torno ás 400 persoas, ou esa é a idea, un menú moi similar ao menú oficial da Festa do Pulpo, que vai a levar empanada, vai a levar pulpo, vai a levar carne ao caldeiro, vai a levar viños daqui da comarca, postres e café. A romaría reunirá as 29 pulpeiras que están asociadas na actualidade que prepararán o polvo para os asistentes. Ademais, a organización tamén ofrecerá un menú pechado para quen o desexe, no que o polvo estará acompañado por empanada e carne ao caldeiro. Para completar a festa gastronómica haberá tamén actuacións musicais de diferentes orquestas e bandas, ademais de atraccións para os máis pequenos. Vai haber un pregoeiro, actividades infantiles e musicais, orquesta, vamos a ter, como non, tamén os liborianos, gaiteiros e acordeonistas. Como ben dixen, prácticamente empeza todo ás 12 da mañá, con xogos para nenos tamén, vai haber. Bueno, pois trátase tamén desta iniciativa de reforzar e potenciar, como ben sabedes, ese gran logro feito como foi a internacionalidade da Festa do Pulpo.